Que tal, como están? Benvidos. Con este inicio do mes de agosto rematan as nosas festas máis tradicionais, as do Apóstolo. Mañá, dende o Concello, daránse as cifras oficiais de participación, pero hoxe, dende o Goberno local, xa se mostraron moi satisfeitos co desenvolvemento destes festexos. Unha impresión que tamén podemos ver na rúa, onde os fogos deste ano gustaron moito. Onte a noite, cos coñecidos como fogos pequenos do 31 de xullo, poñíase o broche de ouro ás festas do Apóstolo, que desta vez alongáronse dende o día 15. A intención do Goberno foi facer uns festexos descentralizados, con actividades que chegaran a todos os barrios a través do programa Artellando. Ademais, houbo unha aposta pola música de calidade na Quintana, aínda que se botaron de menos nomes máis coñecidos e recoñecidos polo gran público. Non entanto, os composteláns están satisfeitos co Apóstolo deste ano, sobre todo cos fogos do 24. Os fogos están moi ben. A mí, pois, por exemplo, este ano levaron aos barrios. A mí me parece interesante iso, non? Ainda que eu vivo no centro, pero bueno, me parece interesante. E os fogos moi ben, eh? No puedo opinar que no entiendo mucho de fiestas, pero las vi un poco pobres. Las vi un poco pobres y no estuvieron a la altura de lo que es la ciudad de Santiago. As festas do Apóstolo sempre me gustan. Disfruto as sempre que podo porque non me marcho e non sei que máis decir. Os fuegos foron geniales, porque como non cabemos todos na praza, podémolos disfrutar desde moitos sitios e estuveron moi ben. Non fun a elas. Pois, o fuego gustaron, bueno, vimos pela televisión, pero é despois. Mais ou menos, que tampouco, xa todos os anos que vas facer. Despois a juventud, estarán as festas, eu non salín, eu vino ben normal. O alcalde tamén fixo unha primeira valoración das festas, que a falta dos datos oficiais dixo, foron moi diversas e participadas. Eu creo que foron unhas festas que tiñan a vocación de estar diseñadas para ser populares e poder chegar ao conxunto da cidade, e eu coido que cumpriron o seu obxectivo, non? Máis alá das apreciacións que se poidan facer, falan as propias imaxes, non? E eu creo que en toda a programación que puidemos disfrutar estes días, puidemos comprobar prazas cheas, xente disfrutando, e unha descentralización tamén das festas máis alá do casco histórico, que tamén tivo unha boa repercusión. Polo tanto, estamos satisfeitos porque coido que foron moi participadas e que no fondo iso axuda a facer cidade tamén. Como a todos os anos, o 25 de xullo estivo marcado pola ofrenda ao Apóstolo, que este ano correu a cargo do presidente do Parlamento Galego, Miguel Santelices. Pois rematadas as festas do Apóstolo, así estaban hoxe as rúas de Santiago neste primeiro de agosto, un mes no que aínda nos quedan moitos eventos que desfrutar na cidade. Un deles é o festival Feito a Man, que volve un verán máis a poñer a nota musical nas rúas compostelás, na que é a súa 13ª edición. Este programa de dinamización organizado pola Asociación Cultural Cidade Vella e que se desenvolve en espazos singulares do casco histórico, comeza mañá martes cunha primeira actuación a 1:30 da tarde. Correrá a cargo dun clásico do certame, Tischetein, que estarán na terraza do Bar Agramola na Praza de Cervantes. Serán moitos máis os artistas que toquen na rúa no marco deste festival para a ledicia de compostelanse turistas que non deixaron de ateigar a cidade durante o mes de xullo que acabamos de deixar. A espera de datos oficiais dos visitantes recibidos, esta mañá do 1 de agosto as rúas estaban máis tranquilas que nos pasados días. Iso sí, a vos seguro, Santiago seguirá sendo destino de milleiros de turistas e peregrinos durante este mes. En outra orde de cousas, cúmprese un mes da peonalización branda da Rúa de San Pedro. Ao longo destes días viuse reducido considerablemente o tráfico, aínda que quedan algúns despistados que seguen a circular pola rúa. Iso si a policía local non comezará a sancionar ata o mes de setembro. O Goberno local está moi satisfeito con como está a funcionar o proceso de peonalización da Rúa de San Pedro. Como lles contamos, dende o 1 de xullo, restrinxiuse o tráfico aos condutores con tarxeta de residentes, aos vehículos de carga e descarga, e elimináronse 5 das 6 liñas de bus que pasaban pola zona. O obxectivo era rebaixar o tráfico ata un 80%. E parece que a medida calou entre a veciñanza. Non entanto, o Concello non comezará a poñer multas ata despois das vacacións. Despois de
destes dous meses de prazo tocará, bueno, pues empezar a ser máis restrictivos no cumprimento, que eu coido que aínda así se está cada día facendo mellor. A valoración é positiva, é dicir, eu coido que era unha necesidade do barrio, era unha aposta que había que facer, e máis alá das resistencias iniciais, é algo que acabará sendo valorado positivamente no barrio e que hai que entenderlo dentro dun conxunto de medidas que hai que seguir adoptando para gañar espazo para os peóns, para a cidade e para os barrios. De momento, a policía local está facendo o labor de información para aqueles despistados que aínda queren atravesar a Rúa de San Pedro ata Concheiros. De feito, o Concello vende solicitar con cargos remanentes de 2015 a Cámara de Seguridade ca que pretenden controlar as entradas á zona. E hoxe falamos tamén da autoestrada porque existen dúbidas de que finalmente se vai a executar ese enlace entre a AP9 e a autovía de Lavacolla. Os temores na cidade veñen despois de que a ministra de Fomento, Ana Pastor, deixara o cargo para ocuparse da presidencia do Congreso. As obras de ampliación da AP9 arrancaron hai case medio ano e quedan tan só 4 meses de execución. É por iso que son varios os sectores da cidade que están á espera de que se cumpran os compromisos adquiridos pola xa ex-ministra para contar co ansiado enlace orbital. Fai falta un acordo entre Fomento e Audasa para realizar ese enlace entre a autoestrada e a autovía de Lavacolla, que de momento non chegou. A actuación terá un custe de 46 millóns de euros e nos orzamentos estatais de 2016 hai tan só unha sétima parte presupostada. Unha partida que parece non se vai poder executar por falta de tempo. Non entanto, no Concello están tranquilos porque asegura o alcalde, aínda que Ana Pastor deixara o Ministerio, o seu equipo continúa. A equipa no Ministerio sigue sendo a mesma, os orzamentos figuran a nivel de Estado e, polo tanto, non deber haber ningún tipo de razón para non executar pois, os enlaces nortes, non? E, bueno, este mes é un mes no que, aínda que hai un parón administrativo, dentro do Goberno da cidade, pois seguiremos, bueno, intentando fiscalizar a labor do Ministerio e que esa preocupación non acabe, bueno, pois traduciéndose en nunha non execución dunha obra que nos, de momento non valoramos. Un ano máis, se xa van 30, o Centro Xuvenil Don Bosco volve a poñer en marcha o seu campamento urbano nestes principios de agosto. 120 rapaces xa comezaron a desfrutar en horario de mañá e tarde das distintas actividades que ofrece o colectivo. A inauguración deste curso pasou, como a sempre, por unha visita ao Pazo de Raxoi. Os rapaces que por calquera circunstancia non van marchar de Santiago en agosto teñen a oportunidade de pasalo ben e coñecer a cidade, ademais de balde, grazas ao Centro Don Bosco. O colectivo organiza dende hoxe ata o 12 de agosto o campamento urbano que xa cumpre 30 anos de existencia. Para nós é unha das actividades máis importantes que ofrecemos durante todo o ano, aínda que temos moitas máis, pero bueno, o campamento urbano, como decían antes, ten 30 anos, o que se intenta é pois eso, que mozos e mozas, nenos e nenas, dende os 8 a 17 anos, que polas razóns que sexan non poden sair de Compostela e non teñen recursos, ou si teñen, pois, pero bueno, poder ofrecerlle de forma gratuita, libre e aberta, pois unha actividade lúdica para que o verán se faga pois entre compañeiros e compañeiras e tamén sexa máis lúdico e máis con ocio, non? Esta edición, na que participan 120 rapaces de entre 8 e 17 anos, terá como tema central do campamento o mundo do voluntariado. Con actividades tanto de mañá como de tarde, os nenos poderán realizar excursións pola cidade, xogos na rúa, deportes e visitas culturais. Son maiorías que repiten experiencia e encantados de facelo. Gústame moito este campamento e anímome a vir todos os anos. Que sempre me reencontro cos amigos que fixen no meu primeiro ano, pois así vivo máis experiencias con eles. Esta xa é a cuarta vez que veño a este campamento e é moi divertido porque conoces amigos e ves a xogar con eles pola mañá e pola tarde. E despois eu teño un amigo que vive cerca miña e vou a súa casa a xogar con ele. Veño todos os anos, levo bastantes anos vindo, coñezo a xente nova e gustame vir para seguir estando coa xente que xa estive en outros anos e coñecer a xente nova. Vengo de Cantabria e lo veo divertido e entretenido.
Hoxe arrancou o campamento cunha actividade xa tradicional, a visita ao Pazo de Raxoi. Ali foron recibidos polo alcalde e polo voceiro do PP, entre outros membros da corporación, cos que puideron charlar un anaco e coñecer algúns recunchos do concello. Con motivo do seu 30 aniversario, o Centro Don Bosco estreou un libro de sinaturas, no que xa deixaron a súa felicitación tanto Martiño Noriega como Agustín Hernández. Falámoslles agora dun reto o que se propón o nadador amateur Carlos Barcala. O próximo sábado fará unha ruta xacobea moi particular, a do mar de Arousa e Ulla. Serán 35 km a nado e 25 correndo. Carlos Barcala visitaba esta mañá o Pazo de Raxoi para dar a coñecer o que supón o segundo reto organizado polo seu proxecto Axenda Deportiva. O triatleta amateur pon en marcha Translatio, unha maneira distinta de facer o camiño de Santiago a través da ruta marítimo fluvial do Mar de Arousa e Ulla. O seu obxectivo é completar 60 km, 35 a nado e 25 correndo en menos de 16 horas. O ano pasado co reto Ría de Arousa, que o que fixen foi 32 km atravesando toda a Ría de Arousa, bueno, xa chegou un punto en que queres cada vez máis, non? Entón, mirando e plantexándome outra ruta, pois vin que existía este camiño de Santiago, non? Entón, analicei no ben e tal, era factible facelo, non? E sobre todo polo que era, non? Facer o camiño de Santiago. Outro motivo deste reto é para plantexar a xente deportista aquí en Galicia de outra alternativa a facer o camiño. A aventura está prevista para o vindeiro o sábado, con saída ás 7:30 da mañá en Ribeira e chegada á Praza do Obradoiro. Carlos Barcala quere ser o primeiro en realizar a ruta completa. Con anterioridade, David Meca nadou 20 km e Juancho Armental 15. Imos xa a botar un ollo ás actividades e ás propostas para o seu tempo de lecer que, como sempre, lle extraemos na nosa axenda cultural. E tamén momento para ver como tenemos o tempo nos vindeiros días. Nestes primeiros días de agosto parece que continúa o sol. Mañá en Galicia predominará o ceo despexado ao longo do día, agás no litoral norte, onde haberá intervalos de nubes e algunhas brétemas. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. Para mércores agárdanse ceos despexados durante a mañá agás no litoral norte, onde haberá máis nubes con entrada de brétemas costeiras que pola tarde se estenderán a todo o litoral. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas descenderán. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. Unha fronte afectará a nosa comunidade, traendo un aumento de nubes e algunha chuvia de carácter feble en xeral, que afectarán a gran parte do territorio pola tarde. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas descenderán de xeito notable. Os ventos soprarán de compoñente oeste frouxos. Mañá en Santiago seguiremos con ceos despexados e soleados. As temperaturas oscilarán entre os 14 graus de mínima e os 27 de máxima, mentres que o vento soprará de compoñente norte.
Para o mércores agardanse nubes e claros pola mañá e ceos despexados pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. O xoves cambiará o tempo, así teremos ceos cubertos con chubascos pola tarde, as temperaturas baixarán considerablemente e os ventos soprarán de compoñente sur. E ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de luns. Mañá volvemos, como sempre, para seguir contándolles a actualidade que ten que ver con Santiago. Graciñas por atendernos e que teñan boa noite.